Castañas de balde a fartar e viño. É a terra das castañas e no Corel aquí saben ben como se fai. No campo da feira de Seoane do Courel, os bombos comezaron a xirarse en pausa dende primeiras horas da mañá. O mellor en cada tandada da sal, pois o mellor 100 voltas. Sempre que se mezclen todas, sempre que se hacen todas uniformemente, máis ou menos igual. E desta volta contaron con axuda espontánea. A que recordar os tempos de atrás, de cando facíamos de chavales, antes de emigrar, que casábamos as castañas e por eso me gustou facelo. Do bombo, os cestos e destes, as maseiras. A castaña está moi boa, ten un sabor moi rico, está ben feita. O ritual non cesou e malia que se repartiron preto de 1000 kilos, esta non é a edición da mellor colleita. Os castaños como que están un pouquiño enfermos, teñen o que se chama un parásito aí que chaman a avispa do castiñeiro e salen bastante malas. A 32ª Feira da Castaña celebrouse por partida dobre, tendo en conta que a UNESCO declarou este ano as montañas do Courel Xeoparque Mundial. É unha terra, a terra do Courel, a terra de Quiroga e de Ribas do Sil, que temos un compromiso importante porque acaba de conseguir ser Xeoparque Mundial e donde a Diputación tuvo moito que ver nesa consecución e ademais o estamos apoiando tanto a Festa da Castaña como o propio Xeoparque con dous convenios cos concellos que dixen antes, que Seoane, Folgoso, mellor dito, de Courel, Quiroga e Ribas de Sil. Courel está de moda, acabamos de ser declarados Parque Mundial da UNESCO Xeoparque Montañas do Courel. Acabamos de presentarnos ao resto do mundo co programa de Calleja, Volando Boi, e pois máis contentos que nunca, a verdade. Os cociñeiros de agora viaxamos a Xapón para ver o que están facendo, eles o único que fan é a súa tradición. O cociñeiro coruñés Iván Domínguez converteu o pregón deste ano nunha conversa cos asistentes sobre as súas paixóns. A castaña polo meu oficio e o Courel pola miña parte, a hora de sair, precisamente da cociña, que veño moitas veces, subo Penaboa e desconecto moitísimo por esta terra. Os cantores do Courel mantiveron o bo ambiente da festa que o vindeiro ano, seguindo o costume, toca en Folgoso.